O mercado de Cambados realízase na zona portuaria dentro do concello, algo polo que o goberno municipal paga a Portos de Galicia un aluguer mensual de 4.000 euros e por iso o concello entende que debe ser a entidade autonómica a que se faga cargo do seu mantemento, como é o mal estado no que se atopa o asfalto e as barandas que separan o espazo do paseo marítimo, algo que aseguran dende Somos Cambados pode chegar a provocar problemas de seguridade para a cidadanía. Nos que estamos reclamando é nesta zona que mezcla, digamos, a cidade co pobo, co peirao, que tense que arranxar tamén. Co asfaltado non pode ser que nos estén cobrando 4.000 euros de aluguer o mes e que este o asfalto como está, que estén estas vallas oxidadas. A solución que nos daban é que eles que habían feito un estudio de eliminalas estas vallas, e que se eliminaran estas vallas e que quedaran só as vallas de fora. Estas deixar esta zona máis diáfana, que é un rebaixe de 30 centímetros e que non é un problema. O concelleiro Xurxo Charlín explicou que tras 3 requerimentos a Portos de Galicia, a última nunha reunión esta mesma semana non atopa unha solución para este problema, xa que a resposta que lle dan é que non son cuestións prioritarias. A parte, nós temos que asumir aquí o custes do salumeado, custe de limpeza, custe de mantemento. Queremos que fagan tamén unha pequena inversión tamén nesta zona porque entendemos que é xusto que estamos a pedir porque é abusivo o custe do mercado en contraprestación aos servicios que nos dá Portos. Ademais, desde o goberno fixeron chegar outros problemas do municipio a Portos, como é o custe polo espazo ocupado no terreno portuario durante a festa do Albariño, que foi menos que o estimado na previsión que se fixo en febreiro. Nos este ano fixemos unha medición cun funcionario para saber a ocupación efectiva que tivemos os días de cada día do Albariño. Está feita, está realizada, está firmada polo funcionario. Nos dixeron que non, que eles nos iban a ocupar pola reserva que fixéramos, non pola ocupación efectiva, e os días que nos a maiores que nos iban a cobrar pola ocupación efectiva, co cual iban sacar ventaxa. Nos, cando chegue esa tasa, se non coincide coa medición do funcionario, ímola recurrir. Tamén trataron na reunión o tema das palmeiras afectadas polo picudo no concello, a maioría en zona de Portos. O concello ten que pagar 9.000 euros para poñer solución ao problema. A resposta da entidade portuaria, aseguran, é que eles non se farían cargo dese gasto.